Pontevedra segue avanzando no seu proxecto de compostaxe comunitaria. O Concello vai instalar 4 novos centros no barrio de Campolongo. Cada un deles contará con 10 módulos. Vanse situar na rúa Espincelo, en Alcalde Evia, en Iglesias Vilarelle e en General Rubín. Estas localizacións contan co visto bo da Asociación de Veciños do Barrio. Esta cuestión foi tratada coa Asociación de Veciños, se falou con eles, que había interés en retomar o tema de Campolongo e, ao mesmo tempo, despois, unha vez definidos cos técnicos as ubicacións exactas, que, bueno, a mellor, pois, tú pensas nun sitio e ali non hai agua nese sitio concreto, quer dizer que tamén teñen unha serie de servicios tal, ou a pendiente é superior á permitida, bueno, xa foron ali, xa comprobaron a ubicación en situ os técnicos municipais e xa se lles comunicou tamén a nova ubicación. Evidentemente, eles mostran a súa anuencia hacia este proxecto. Os novos composteiros terán capacidade para atender os refugallos orgánicos de 6.000 veciños da zona. O concelleiro agarda que conten con boa aceptación. De feito, sospeita que han quedar escasos en moi pouco tempo. Algún destos corre o peligro de que se encha inmediatamente en función de que tuvemos peticións específicas de veciños, etc. E, entón, claro, pois, corremos o risco, algún deles, de que teñamos que suplementar outro ou facer outro próximo, ou que sea. Pero, bueno, en principio, vamos con estes 4. Xa digo, xa están empezando con eles e despois deso, pois, faríamos unha campaña tamén de comunicación porta a porta, dicindo que xa están en funcionamento, o que hai que facer, cartelitos, etc. Pero eso viría despois un pouco máis adiante. A creación destes 4 composteiros xunto cos que se acaban de instalar no Castañal eleva a 23 o número de puntos nos que se pode depositar os residuos orgánicos. A capacidade de xestión deste xeito supera xa o 1.000 de toneladas ao ano. Tendríamos con estos unha capacidade de, digamos, tratamento de biorresiduos de 1.150 toneladas ano, que é un montón de toneladas. Pero, aparte, o sea, se é un montón de toneladas, un pouco para traducirvos, este é aproximadamente o 8% da produción de biorresiduos. Os composteiros de Campolongo poderían entrar en funcionamento dentro dun mes. Para daquela tamén hai prevista unha campaña de sensibilización entre os veciños do barrio.